Kevin vegetariano. Kevin, pero que che pasa, ó que non comes nada? Non pasa nada. Moncho, mira o rapazo, que non come. A ver, Kevin, que? Que tes? Non queres máis? Non. Moncho, home! Se non queres, non vai quedar aí. A ver, Kevinciño, que tes? Que che pasa? Non pasa nada, mamá. A ver, tes problemas? Ben, teño algo que contarvos. Ai, que fixeches? A ver, vou ser moi sincero con vos, Eu ben sei o que lle pasa a estes. Hai tempo prometiño un quad. E pensei que o esquecera, pero nada, ves que o tipo é listo, ten a quen tirarlle. E claro, agora anda presionando. Papá, mamá, quero que saibades que me metín a vegetariano. Un vegetariano. Que é un payaso, home. Un payaso. Pero bueno, menos mal. Que alivio levei. Pensei que era un quad, pero ao final nada. É vegetariano. Bueno, se non quere comer carne lá el, máis tallada para min. Nada mesmo. Di que non quere comer nada que teña ollos é ao carallo. Pero é unha barbaridade. É que vai comer. Que sei, verdura, leituga, banderías destas, cousas cativas. Pero ti pensas que con isto pode sobrevivir unha persona? Dis que sí. Mas sé que eso se lle pode chamar vida. Pero non vai comer carne ningún. Nada. Pero nin churrasco. Non, home, estou che dicindo. Non, hai xente para todo tamén, Eu só te digo unha cousa, que teñas cuidado. A historia está chea de maleantes que empezaron meténdose a vegetarianos, de aí metabolízanse e métense a arecrisnes, como Bin Laden. Que tan exagerado é o lino, me amo. Se quere comer leituga, que a coma. Pero outra cousa é andar escapado por Afganistán adiante que... E a mito aire. Xa está, Cea. Hoxe acelgas. Eu casi que espero polo churrasco. Só acelgas. Como Kevin José meteuse a vegetariano, pois imos comer todo saudable. Pero a ti parece que isto é bo para a saúde. Mira, Moncho, eu non vou pasar o día facendo comidas diferentes para todos, que isto non é o hotel Sopapo. A ver, Elvira, a ver como te explico, A ver se está claras. Nesta casa houve sempre unha tradición. Os xoves comese churrasco, e punto, Moncho, come e cala. Por un día, ben podo facer un sacrificio. Agora, eu esta noite que pasei non lle desixo a ninguén, Unha debilidade, non peguei ollo, mareos, vómitos... Agora sí, isto solucionase comendo dobre ao día seguinte. Hoxe, brécol. Só brécol. Calma, Moncho, calma, non te envenenes, Esta moda non ha de durar moito. E hoxe... espárrago. Cousa é grave, carallo. Se sigo así, vou morrer de inanición. Pero eu sei que facer para quitarlle esa teima a Kevin da cabeza. Guerra psicolóxica. Kevin, para que vexas que che apoio na túa decisión, mira o que che fixen. Que? Unha ensalada. Grazas, papá. Mira que simpático. Son tremendos. Papá, que é isto? Un chourizo. Que? A que só de velo che entran ganas de comer carne outra vez? Oh, Taca! E non o comío, Eu non me podería resistir. Bueno, se a guerra psicolóxica non funciona, vai haber que recorrer a un home do mundo que lle quite esas ideas da cabeza. Mamá. A ver, rapaz, non sexas túzaro e fai caso do teu pai que sabe máis que ti. Tes que comer pulpo. que non como carne. Pero non sexas ignorante. O pulpo nin é carne nin é peixe, pódelo comer tranquilamente. Que non como cousas que teñan ollos. Eu tendo un anselmo, eu non sei quen carallo sei. Porque eu o único que non como son cousas que teñan DNI, o resto... Os animais sofren para que nós os comamos. E que? Tamén os vegetais. Mira esta leituga, ves? Se a quero comer, dime. Non me coma, don Anselmo, que teño medo. Mira como trevo. E ti que? Non tes piedade da leituga?
Fixo, de verdad. Don Anselmo, moi ben interpretado, pero eu creo o da leituga non inspira moita compaixón. De acordo, non pasa nada. Vamos razoar. Con razoamento chegas a todas partes. Ti non te apures. Agora que non se pode mover Moncho, mételle o pulpo. Vamos, se non quere abrir a boca, pecha o nariz. Así. Aí. Pero que tan burro é este rapaz, meu? Non vou eu, tapo o nariz e pensas que abra a boca para respirar. Que va, nada. Eu non sei que ten na cabeza esta chavalada. Vai haber que pasar a medidas máis drásticas. Vou falar con ele. Kevin José, imos falar de home a home. Vale. Ten que haber algunha maneira de amañalo de non comer churrasco. Non sei. Pode que se me volves comer carne, eu che compre algo. Ben, pois eu podería mañá mesmo empezar a comer carne se me compras un coche. Deso nada. Unha moto de segunda man e vas que chutas. Un quad. De segunda man. Feito. Ai, Encántame que as cousas saian ben. Sabe, eu nunca fun de presumir, pero ao final acabei gañando eu. Kevin come carne, sí, pero que pensaba o inútil este? Contra a psicología dun adulto que se quita dun rapaz. Hey, Miluco! Sí, son Kevin. Mira, o truco de facerse pasar por vegetariano funcionou. Sí, xa temos quad. Veña, vou ir buscar e imos dar unha volta por aí a facer o animal. Veña, chao. Hola, amigos. Hoxe vou vos ensinar o cóctel máis famoso do bar de Puscas. O gin tonic. Gin tonic é mesturar ginebra con tónica, pero a mí xa mo mandan todo xunto. Botar ginebra con tónica, uns xeos e o toque da casa. Medio limón. Nada de pepino nin caralladas. É estragar o gin tonic. É como se lle botas cebola a un cubo libre. Saúde a suerte, amigos.